Bos días a todos. Comenzamos rolda de prensa do Consello. Asuntos de maior interese. Consello longo. Vamos a intentar extractar na medida do posible. Comparezo acompañando xunto co Consello de Medio Rural que vai a dar conta de asuntos centrais que debatimos hoxe no Consello e vimos de coñecer polo miúdo a planificación que propón a Xunta de Galicia para Monte Galego ata o ano 2040. Un proxecto no que o concepto de diversificación é un concepto fundamental e para iso xa propoñemos unha serie de actuacións porque no ámbito forestal as décadas non teñen relativa importancia, senón que o tempo que tarda unha especie arbórea en concretarse e en extenderse se conta por décadas ou polo menos por lustros. Unha das medidas que adoptamos hoxe é a suspensión temporal das plantacións de eucalipto na comunidade autónoma. Xa expoño que, ademais de esta decisión, que é unha decisión pensada, meditada, contrastada coa maior parte do sector a favor, tamén comentada e intentada consensuar no Parlamento, onde lamentablemente non foi posible. É unha decisión que facemos por responsabilidade, é unha decisión que adoptamos con distintas variables, con distintas previsións de demanda de eucalipto e tamén intentando non tocar os dereitos adquiridos das persoas que xa teñen plantado eucalipto, eso sí, de forma legal. Por tanto, aquí non se ven a regularizar plantacións ilegais de eucalipto, senón a consolidar o dereito a seguir plantando de forma legal eucalipto, pero mandar parar, porque xa non necesitamos máis eucalipto e o contrario. Se seguimos plantando eucalipto, ademais de un impacto forestal, que vamos a ter, o que faríamos era facer unha disminución constante e continua do prezo do metro cúbico do eucalipto galego. Por tanto, insisto, é unha decisión meditada. Pero, evidentemente, temos que seguir tomando decisións, e unha delas é unha elaboración dun plan específico para o impulso do piñeiro, así como outro para promover o castiñeiro e outras frondosas, e aprobar 13 millóns de euros das primeiras axudas ao longo deste ano para accións silvícolas. En definitiva, este que foi o asunto máis importante desde o punto de vista estructural xunto con outros, este concreto será o Consello Rural o que o explique. Datos do coronavirus, como ven sendo habitual en calquer tipo de comparecencia. Baixamos, por fin, dos 7.000 casos de coronavirus, estamos en 6.772 datos nas 20 horas do día de onte. Onte baixamos un 9% os pacientes da UCI, son 121 pacientes, menos da metade que no pico, que chegou a ser 254. Tamén hai baixada importante onte na hospitalización convencional. Temos agora 465 pacientes, un 60% menos do que tivemos durante o pico. 6.186 persoas son as que están contaxiadas e padecen este virus na súa casa e levamos xa 9 falecidos nas últimas 24 horas, máis o que totalizan 2.205 galegos ou galegas que perderon a vida. Non os podemos esquecer de ningún xeito, nin a eles, nin as súas familias. A nivel comparativo, a incidencia a 7 días está por debaixo de 70, en 68,5 días. A media estatal supera os 84 días. A incidencia acumulada a 14 días baixa 14 puntos e nos atopamos en 187. Baixamos, pois, da incidencia de 200 e nos vamos aproximando hacia lugares máis tranquilos, aínda que seguimos con perigo, pero hacia lugares menos tensos de incidencia. En España supera os 218, 187,5 en Galicia, 218,6 en España. Recobramos a terceira posición de comunidades autónomas con menor ocupación da UCI e tamén no ámbito da hospitalización ocupamos o 6,7% das camas fronte a un 10,67% da media de España.
Fomos a comunidade autónoma e seguimos sendo a comunidade autónoma con menor taxa de positividade, o 3,85, o cual significa que estamos aguantando máis que os demais. Eso ten o problema de que temos menos población inmunizada e por eso a nosa resposta non é unha inmunización por contaxio co risco que supón de mortalidade, senón que a nosa resposta é unha vacinación no menor tempo posible. Somos a comunidade autónoma con máis probas desde fai moito tempo, desde fai semanas, entre Castela e León e Galicia, somos as comunidades autónomas que facemos máis cribados, tanto de PCRs como de test de antíxenos. Por tanto, seguimos coa boa evolución, continuamos dando pasos no proceso de desescalada gradual e medido. Mañá empeza o proceso de desescalada na mobilidade intermunicipal, na reunión de non convivintes e a apertura gradual da hostelería. Pido a todos o maior exercicio de responsabilidade individual e colectiva. Non lle oculto que estamos preocupados porque esta desescalada se faga con responsabilidade. A responsabilidade de cada un dos cidadáns que vive en Galicia, a responsabilidade de todos os colectivos. Sin dúbida, se non a facemos ben, volveremos hacia atrás e volveremos outra vez a restriccións lamentables que afectan a moitísima xente e algunhas delas, ademais, que as afecta nunhas cousas moi importantes, non só a saúde, senón tamén a saúde económica das súas familias e deles mesmos. Nesta liña, a Consellería de Política Social, despois de verificar co Comité Clínico, anuncia que a partir deste fin de semana os maiores das residencias inmunizados poderán saír das residencias cos seus familiares, nos entornos das propias residencias, un máximo de 2 horas por saída, limitando inicialmente 2 saídas por semana. Estamos falando de maiores inmunizados, eso quere dicir maiores que leven coa segunda dose máis de 10 días dende a súa dispensación. Volvemos, por tanto, a retomar as saídas de todos os maiores, máis de 20.000 personas que poden por fin saír das súas residencias a dar os paseos correspondentes acompañados en principio 2 veces a semana. Seguimos no ámbito da COVID e seguimos sendo testemunha de distintas tensións que se producen nos ámbitos económicos. Son 160 millóns de euros os que vamos a destinar ao plan da hostelería. Quero dicirlles que ás 8 horas do día de hoxe xa tiñamos 26.986 solicitudes presentadas. En 6 días hai casi 27.000 solicitudes presentadas a este segundo plan da hostelería que importa, xunto co primeiro, 160 millóns de euros. Celebramos onte un anuncio do presidente Sánchez que parece ser vai habilitar un fondo de 11.000 millóns de euros. Non coñecemos nin a cuantía, nin os criterios, nin os requisitos para acceder ao fondo, pero máis vale tarde que nunca e esperemos que veña a sumarse entre todas as administracións para solventar este problema que continúa. Nos gustaría que outros concellos galegos e deputacións galegas puxeran tamén agora, parece ser, xunto co Goberno central, poder seguir incrementando o plan de rescate, de momento financiado basicamente ou exclusivamente en moitas provincias pola Xunta de Galicia e en algunhas outras con algunha participación de algunha deputación ou concello. Hoxe damos un paso máis e abrimos un plan específico para o comercio de proximidade, para o comercio local. Vamos a investir para este sector 20 millóns de euros, ademais do diñeiro que temos como autónomos ou microempresas no plan de rescate primeiro e segundo. É evidente que cando pechamos a hostelería se produce unha disminución da actividade comercial. Cando perimetramos as cidades se produce unha disminución da actividade comercial. E, por tanto, somos conscientes de estas dúas cuestións e vamos a facer, primeiro, unha iniciativa que impulse a transformación digital do comercio online. Esta pandemia veu para quedarse desde o punto de vista de hábitos de consumo e os comercios teñen que ter unha ventana aberta permanente ás 24 horas para poder vender a través de internet todos os seus produtos. Aí non están afectados nin os peches perimetrais nin os horarios comerciais. E a segunda parte deste programa é contribuir a impulsar un consumo nas tendas. A tal efecto, vamos a diseñar unhos bonos de desconto
financiados pola Comunidade Autónoma para comprar máis barato nos comercios de proximidade, nos comercio local, en toda a Comunidade Autónoma, a todos aqueles comercios que se queiran sumar. A Vicepresidencia Segunda está concretando coas federacións de comercio provincial en que consiste, como se concreta, como se entrega este bono, cal é o desconto o que teñen dereito, pero xa lle digo que será un bono moi ambicioso, o bono máis grande que deu a Xunta de Galicia dende que ten competencias en materia de comercio. A ver se incentivamos o consumo e o consumo local das tendas de proximidade. Seguimos no ámbito da COVID, no ámbito da economía. Recordarán que unha das propostas destacadas foi o Polo para a Transformación de Galicia, que son 8 proxectos que moven uns 3.300 millóns de euros. Ben, hoxe o Consello dá un paso máis e acorda constituir unha empresa pública-privada para acelerar a maduración dos proxectos empresariais que se presenten aos fondos europeos. O capital inicial desta empresa serán 5 millóns de euros. A Xunta vai a desembolsar accións que supoñen o 40% do capital. O resto do capital lle corresponderá ás entidades financeiras que queran participar e a outras empresas que queran participar nesta sociedade de impulso. É unha sociedade que o que ven é a impulsar os proxectos tractores, o que ven é a madurar as propostas da Comisión Next Generation, a axudar os investidores para que estas propostas sexan realidade. Por tanto, esta sociedade vai a buscar socios industriais, socios financeiros, empresas dispostas a investir, e con este capital de 5 millóns de euros iniciamos xa unha empresa específica de maioría de capital privado, 40% de capital público, para impulsar este tipo de actuacións. Actuacións para ter unha visión integrada de todos os proxectos, para xestionalo de forma coordinada e a curto prazo cada un destes proxectos, para captar fondos, para captar sinerxias, captar socios industriais. En definitiva, nos poñemos xa en formato empresa, sociedade anónima, a impulsar os proxectos que de momento están madurando no ámbito da sociedade civil a través da comisión de expertos da Comisión Next Generation da propia Administración Autonómica que tutela a Vicepresidencia Segunda. Seguimos. Este martes, é dicir, antonte, aprobouse no Parlamento a Lei de Simplificación Administrativa. Non queremos perder un minuto e creamos 3 grupos de traballo na Xunta de Galicia para desenvolver a lei, para armonizar os criterios da simplificación administrativa e para impulsar a propia simplificación. Un grupo de traballo para o seguimento da aplicación da lei, outro para a simplificación en materia de subvencións e outro para a armonización no ámbito da contratación. Isto vai en serio. O compromiso do Goberno é que todos os altos cargos de todas as consellerías se comprometan á simplificación real. Esta lei non é só unha declaración de intencións, senón que intenta concretar coa maior intensidade posible todas as distintas fórmulas de subvencións que temos que ir concretando, especificando e protocolizando, e tamén no ámbito da contratación ir buscando pregos administrativos moito máis homoxéneos para facilitar as empresas contratistas coa Comunidade Autónoma e así como o resto de cuestións relativas ao contido da lei. Todos estes profesionais estarán presididos polo Director Xeral de Avaliación e Reforma Administrativa da Consellería de Facenda e Administración Pública. Por tanto, coordinar a actuación, simplificación administrativa e nova cultura administrativa é o que trae a lei e estes 3 grupos que se crean de forma inmediata as 48 horas da súa aprobación para o desenvolvemento da lei. Xestionamos a pandemia, apoiamos os sectores dentro das nosas capacidades económicas, recuperamos a actividade coa máxima seguridade posible. Por tanto, hoxe anunciamos a reanudación da oferta pública de emprego no ámbito educativo. Vai a ser a oferta pública de emprego máis grande que fixemos tamén nos últimos 40 anos, que preveemos uns 26.000, 27.000 matriculados. Como saben, esta mañá empezamos xa coa primeira oferta de emprego. Neste caso, coordinamos a oferta de emprego da Policía Local. Haberá unhas 1.000 participantes, creo que en Silleda, onde a Consellería de Presidencia está coordinando esta oferta. A partir do 14 de maio empezamos coa reanudación dos exámenes das oposicións á Administración Autonómica e agora anunciamos que
A partires do 19 de xuño comenzarán os exámenes da oferta no ámbito educativo. Por tanto, a todos os opositores que tuveron que esperar como consecuencia do aplazamento da referida oferta o pasado ano, lles comunicamos que a partir de esa data empezamos cos exámenes de acordo cos criterios que vai marcando a Consellería de Educación. Quero tamén trasladarlles que dentro do protocolo de seguridade destas probas, na que acudirán máis de 25.000, 26.000 personas, decidimos duplicar o número de tribunais para descentralizar ao máximo as referidas probas e a súa execución. Pasamos de 163 tribunais no ano 2019 a 359 tribunais deste ano. Por tanto, protocolo, seguridade, pero actividade no ámbito das ofertas públicas de emprego é o que nos move a plantexar este anuncio anticipado de convocatoria con día concreto para as primeiras probas no ámbito educativo. Comenzamos con outros asuntos. Nomeamos a Jorge Atán Castro, novo secretario xeral técnico e do Patrimonio da Consellería de Facenda e Administración Pública. Sustitúe no cargo a secretaria xeral María del Socorro Martín Hierro, que leva casi unha década de secretaria xeral na Consellería de Facenda e, por suposto, lle quero trasladar o agradecemento do Goberno e o meu propio durante esta década case de alto cargo da referida Consellería. Jorge Atán naceu en Vigo no ano 67, licenciado en Dereito, pertence ao Corpo Superior da Administración Pública de Galicia, ten unha dilatada experiencia en postos de desempeño de intereses públicos. Recordarán que foi secretario xeral técnico da Consellería de Medio Rural, tamén foi subdelegado do Goberno na provincia da Coruña e agora volve á súa Consellería de Orixe, onde foi subdirector da Secretaría Xeral Técnica e agora se converte en titular da referida Secretaría Xeral. E damos a benvida a outra responsabilidade. Temas máis locais que afectan a distintas obras, infraestructuras e convenios. Conveniamos co Concello de Valga unha actuación en materia de abastecemento e saneamento por 183.000 euros, 80% Xunta de Galicia, 20% Concello, para suministrar auga e saneamento ás parroquias de Valga, Campaña e Cordeiro. Pensamos poder licitar esta obra no plazo máximo de 2 meses. Declaramos un novo ben de interés cultural, Nosa Señora a Antiga de Monforte, o Colexio Nosa Señora da Antiga de Monforte, máis coñecido como Colexio do Cardeal ou Colexio da Compañía. Estamos falando de un dos expoñentes da arquitectura do clasicismo herreriano en Galicia. Estamos falando de un patrimonio inmenso, non solamente arquitectónico, senón de obras de artistas como el Greco, Andrea del Sarto, Francisco Pacheco, documentos e patrimonio bibliográfico dos séculos XV e XVI, relacionados cos mecenas do Colexio, a Casa de Lemos e, posteriormente, a Casa de Alba. Sin dúbida, é un icono da arquitectura galega, é un icono do clasicismo herreriano e tamén a Pinacoteca, se non a viron, lles propoño, se teñen algún rato, de visitala. Merece a pena. Se suman os BICs declarados nos últimos meses, a Igrexa de Atalaya de Laxe, o Mosteiro de San Martiño Pinario, o Parque do Pasamento, en Betanzos e Terrazas de Sada. Levamos 70 bens de interés cultural dende a aprobación da Lei de Patrimonio Cultural no ano 2016. Outra decisión importante que tamén afecta ao BIC, a Lei de Regeneración Urbana, que aprobamos no ano 19, creou a figura de áreas rexurbe. Son áreas que ten como objetivo potenciar a recuperación de conxuntos históricos declarados BIC. Temos 3 neste momento dentro desta concepción. O casco histórico da Coruña, o casco histórico da Ribadavia e o casco histórico de Mondoñedo. Pois ben, Mondoñedo, este concello lugués, conta cun área rexurbe composta pola zona histórica que abrangue 915 vivendas e 704 inmobles. Este municipio volve a convertirse en pioneiro nesta materia e hoxe aprobamos o plan de dinamización asociado á área rexurbe. Sin dúbida é un documento importantísimo para esta vila, probablemente o máis importante ou o segundo máis importante que se fixeron nos últimos 40 anos con financiación autonómica. Son
documento detallado que concreta para os próximos 4 anos o que vamos a facer no ámbito arquitectónico, urbanístico, ambiental, demográfico, económico e social. 17 millóns de euros vamos a investir en Mondoñedo ata o ano 2024 para relanzar esa vila, dos cales desos 17, ao redor de 10 serán achegados polo Goberno autonómico. As distintas consellerías, basicamente a Consellería de Medio Ambiente, que ten competencias en vivenda e en cascos históricos, tamén a Consellería de Vicepresidencia segunda no ámbito de industria, a Vicepresidencia primeira no ámbito do turismo e outras consellerías como a Consellería de Cultura. En total, como digo, 17 millóns de euros ata o ano 2024, dos cuales hai máis de 10 Xunta de Galicia, 1.800.000 o Concello e outras administracións, outros 2 millóns e capital privado, dado que vamos a investir na rehabilitación, o ciframos en uns 3.400.000 euros. Son 17 millóns para Mondoñedo. Evidentemente é unha cantidade enorme, pero non é o importante só a cantidade, senón que hai unha planificación detrás, sabemos o que queremos facer, como vamos a facer, quen vai a facelo, e, en definitiva, un documento para os próximos 4 anos de esta cidade histórica que sigue sendo en Galicia. Outro acordo co Concello de Arzúa. Vamos a seguir traballando no camiño de Santiago e vamos a mellorar o núcleo de Ribadiso por un importe de 270.000 euros. Ribadiso é un núcleo ao lado do albergue e vamos a melloralo, son uns 500 metros cuadrados de calzada, zona de colectores, augas pluviais, saneamento, abastecemento, iluminación pública, tamén mobiliario urbano, en fin, é un enclave que ten xa un impacto importante e que vai a quedar francamente ben en relación a ese punto concreto de Arzúa, que é unha das capitales importantes do Camiño francés. O sector turístico de calidade, vamos a seguir traballando. A pesar da pandemia, o ano pasado volvemos a subir o número de establecementos que se distinguen coa Q de calidade. 328 concellos. 38 máis que no ano 2019. Somos a segunda comunidade autónoma de España despois de Andalucía. Comprenderán que compararnos con Andalucía en términos cuantitativos vamos de segundos, pero en términos cualitativos, dada o número de población andaluza e o impacto do turismo na economía, certo é verdad é que Galicia, en comparación homoxénea, estaríamos de primeiros nas Qs de calidade. Nos colocamos tamén a cabeza na metade das 20 categorías avaliadas e a tal efecto Galicia sigue sendo líder en 7 dos sectores turísticos que non son menores. Somos líderes en hotéis, en axencias de viaxe, en aloxamentos rurais, en balnearios, en portos deportivos e en turismo activo e turismo industrial. Líderes de España en Q de calidade. Estamos en segundo lugar en servicios de restauración, primeiro Andalucía, e tamén estamos de líderes en 3 tipoloxías novas: alonxamentos sostibles, sector dos albergues turísticos e espacios públicos singulares. É importante porque conseguimos tamén que se faga unha clasificación de rutas de Q de calidade. E temos nesa ruta os camiños portugués, o mar da Arousa, a ruta do río Ulla, as rutas do Viño, de Rías Baixas e a ruta da Ribeira Sacra. É tamén importante porque conseguimos por primeira vez certificacións de Q de calidade de 7 albergues. Por tanto, tamén hai Q de calidade nos albergues. O albergue non é solamente un turismo de segunda calidade, non é certo. Hai moitos albergues públicos, moitos albergues privados, e xa empezamos a certificar, temos 7 albergues con Q de calidade e tamén 5 primeiros espazos turísticos singulares de España. No ámbito da emigración, estamos nun momento dificilísimo en moitos países do mundo. Comprenderán que se en Europa estamos mal, como estarán outros países no ámbito da pandemia. Duplicamos o diñeiro que destinamos a axudas de emerxencia para os galegos do exterior. Pasamos de 200.000 a 500.000 euros. Están destinados a inmigrantes e aos seus fillos, que o estén pasando mal, que as rentas, ingresos e patrimonio sexa insuficiente e que acrediten razóns sociais, sanitarias ou asistenciais para as axudas. Poden ser de 3.000 euros por persoa. Por tanto, duplicamos xa o pasado ano 2020
ampliamos a 200.000 euros e agora, lamentablemente, creemos que como mínimo será necesario máis que duplicar ata 500.000 euros. Dous asuntos en materia de violencia machista. Hoxe damos continuidade para sufragar o 100% da renda do alugueiro ás víctimas de violencia machista. Vamos a garantir o abono do 100% das súas vivendas, 100% gratis o alugueiro das vivendas de mulleres vítimas de violencia machista para o próximo ano, 12 meses. Destinamos 2,7 millóns de euros. Tamén calculamos que poderemos conceder 200 novas axudas máis no caso de que fora necesaria e atender as prórrogas vixentes das mulleres que están cun bono de arrendamento que o próximo este ano 2021 será gratis. Ademais, podemos ampliar en 600 euros, ademais do bono gratis, no caso de que haxa que facer fronte ás fianzas ou subsanar débedas que teñan estas mulleres que tuveron que sair das súas casas como consecuencia da violencia machista. No ámbito de igualdade, volvemos a incrementar un 15% o presuposto e chegamos a 7,4 millóns de euros para apoiar entidades locais, concellos e mancomunidades ou consorcios que teñan como obxectivo traballar no ámbito da igualdade a través de accións e programas. Dos 7,4 millóns, 5 millóns os destinamos aos 83 puntos da comunidade autónoma que son centros de información ás mulleres e que abranguen a 182 concellos. Hai 4 programas nesta convocatoria, diñeiro para a conciliación, fondos para a prevención e tratamento da violencia de xénero e medidas contra a explotación sexual, por suposto, incluindo a prostitución. Como digo, financiamento aos centros de información á muller e información, promoción e difusión da igualdade. Dende o ano 15 levamos investidos 30 millóns de euros. Neste programa, este investimento permitiu prestar apoio a 55.000 mulleres e a 17.500 familias. O número de mulleres que neste momento se consideran vítimas de violencia de xénero supera as 2.000. Estas 55.000 se refiren a outros programas de información á muller, conciliación, etc. Dos temas en materia de sanidade. Dende o ano 2 empezamos cun screening para comprobar que os bebés non teñen un problema de hipoacusia. En total, cribamos a 313.686 bebés en Galicia en relación coa detención precoz de hipoacusia. A participación é do 98,5% ata o ano 4 e xa do 99% dende o ano 4 a toda agora. De total de nenos participantes no programa, 2.330 derivaron ou necesitaron derivación ás unidades de diagnóstico para realizarlle probas complementarias, o que supón unha taxa do 0,74, cando un pediatra observa, o que deriva é o profesional, e unha vez que chega o profesional, digamos que o número de problemas de nenos ou nenas con hipoacusia é do 1,05 por cada 1.000. En total, 330 bebés están diagnosticados de hipoacusia. É un programa universal, gratuito, que facemos nas maternidades públicas e agora tamén nas maternidades privadas. O ofrecemos, por suposto, a todos os nados na comunidade autónoma antes de que abandonen o hospital. E, ademais, dende o ano 12, tamén financiamos os aparatos, os audífonos que necesiten. Si diagnosticamos rápido esta enfermedade, podemos curala a través dos trasplantes cocleares e, por tanto, do que se trata é de intentar disminuir este problema de nacemento que, lamentablemente, no 1,05 por 1.000 bebés se dá en Galicia. Tamén vamos a conveniar con a Universidade de Vigo a docencia do grao en Enxeñería Biomédica. Este é o único grao que existe en Galicia. Hai 13 grados en España de esta titulación. É o único dos 13 que vai a ter un convenio con un hospital público. Son 245.000 euros que permite o uso de recursos da nosa sanidade por parte dos alumnos e docentes para mellorar a súa formación, sobre todo no terreo práctico. Nos vindeiros 4 anos, por tanto, a Universidade sufragará estes gastos con este convenio. Os alumnos poderán facer prácticas
do grau de Enxeñería Biomédica que se imparte na Escola de Enxeñería Industrial e tamén os profesores no ámbito sanitario para estes alumnos que fan prácticas nos hospitais serán cofinanciados entre a Universidade de Vigo e a Xunta de Galicia. Como digo, este é o primeiro grau que se dá en España con convenio cunha institución sanitaria. Isto é o que me traslada o conselleiro de Sanidade. Vamos a seguir intentando sementar a meixa. Estamos nun momento complicado, moitísima auga doce como consecuencia das prolongadas precipitacións, nos obriga a seguir traballando neste sector. Dende o ano 10 levamos sementadas 173 millóns de unidades de ameixa e levamos rexenerados 8,5 millóns de metros cuadrados nas rías. Agora sacamos outra orden para a ameixa xapónica e o obxectivo é sementar 18 millóns de unidades de semente en 500.000 metros cuadrados. En definitiva, sacamos dúas ordes, unha para a ameixa xeral, 1 millón de euros, e outra para a ameixa xapónica, 300.000 euros de convocatoria deste ano 2020. Vamos finalizando. Temas máis económicos, resolvemos a cuarta convocatoria da fábrica intelixente. Apoiamos con 21 millóns de euros e mobilizamos 57 millóns de euros, 9 proxectos de sectores estratégicos en 23 empresas coa colaboración de 6 organismos de investigación públicos para a creación ou mantenimento de 600 postos de traballo. Sin dúbida, este é un proxecto interesantísimo desde o punto de vista da competitividade da nosa economía, desde o punto de vista da innovación. Afecta a sectores estratégicos, 9 sectores estratégicos. Os tradicionais, sector da automoción, sector da alimentación, enerxías renovables, industria da madeira e logística. Cales son as empresas? O primeiro, máis importante, PSA, Peugeot, Citroën, Opel. O diñeiro público que inxectamos a esta factoría sobrepasa os 9 millóns de euros e o investimento do programa chega a 23 millóns de euros. Seguimos coa eficiencia enerxética, co vehículo autónomo e o vehículo conectado. Son as subvencións que creemos teñen todo o interese para facer na cidade de Vigo, porque supón, sin ninguna dúbida, a cuna do sector da automoción en Galicia. Outro sector da automoción, Benteler, fábrica en Valladares, Vigo, outros 722.000 euros para un investimento de 6,4 millóns de euros. Investimento interesante, silicio ferrosola do grupo Ferroglobe. Se trata de crear nanocompostos de baterías de silicio. É un proxecto estratégico para todos os sectores, tamén o sector da automoción. Busca mellorar a densidade enerxética, o custo e a sostenibilidade das baterías ion litio, facilitando a evolución e a transformación do sector automobilístico. Insisto, é un sector moi importante e aquí traballan distintas empresas o investimento en 2,8 millóns de euros. Son baterías de litio, que é, digamos, o Rolls Royce das baterías. Industria alimentaria, Nova Pescanova, proxecto de 2,5 millóns de euros no Grove, Centro de Investigación de Pescanova. A Xunta colabora con 1.150.000 euros. IFAS da Terra, Pontevedra. O proxecto de estudar, xunto con Anfaco Cecopesca, distintos complementos nutricionais a escala piloto. Invisten 2 millóns de euros e, como é unha pequena empresa, a Xunta financia con 1,5 millóns. FINSA, Ourense, novas tecnoloxías para novos taboleiros de alto valor engadido. Un proxecto de 10,5 millóns de euros, fundamental para Ourense e para FINSA. A Xunta financia 2,6. GRI Towers, Carballiño, Ourense. Impulsa de Centro de Digitalización de Procesos de Fabricación de Torres Eólicas. Investimento 2,5 millóns. Sector da lousa, Cupa, Valdeorras. Investimento 3,7 millóns de euros. Fabricación na analítica avanzada e aplicación de inteligencia artificial na toma de decisións na fabricación de pizarra. Galigrain, Grupo Nogar, Pontevedra, obter avances tecnolóxicos nas principais actividades logísticas portuarias. 3,3 millóns de euros que van a investir no porto exterior de Punta Langosteira. Comprenderán que conseguir investimentos sin tren é francamente difícil. A pesar diso, empresas galegas están invertindo sin
de momento, ter a seguridade concreta de un tren para sacar as mercadorías. Estamos falando de unha das principales empresas logísticas de Galicia, que, como comprenderán, é moi difícil apostar por un porto que non teña unha saída cunha cabeza tractora ferroviaria. En definitiva, levamos dentro do ano 16 con este programa de Fábrica Intelixente, subvencionamos 24 proxectos con 73 millóns de euros de diñeiro público, o que supón un investimento de 272 millóns de euros en total entre público e privado. Algo estratégico, área de transporte de Galicia. Seguimos con este proxecto ilusionante. Neste momento en Galicia hai áreas de transporte metropolitano completas na Coruña, Lugo, Santiago e Ferrol e parciales en Vigo. Pois ben, queremos estender este modelo a toda Galicia. Queremos que os modelos de desconto que disfrutan as persoas que viven nas cidades o podan disfrutar as persoas que viven nas vilas, nos povos e nas aldeas. Por tanto, acabamos de aprobar no Consello a Área Única de Transporte de Galicia para que todas as ventaxes do transporte metropolitano a disfruten os 2.700.000 galegos vivan onde vivan. Queremos que na primavera podemos asinar os primeiros convenios e finalizaremos a implantación efectiva na segunda metade deste ano 2021. Por tanto, a partir de aquí hai unha serie de ventaxes que vostedes xa coñecen. Política tarifaria única, vale o mesmo por kilómetro. Ir de Coruña a Ferrol que ir de Ferrol a Mondoñedo. Vale o mesmo ir entre as cidades que entre os povos. Comprenderán que iso é unha conquista non menor. O custe da tarifa será por kilómetro. Vamos a mellorar a conexión entre redes de transporte, estamos facendo todas as estacións intermodais, incrementamos os servicios e o fluxo de información e tamén vamos a aplicar unha política de tarifas común, única e bonificada. Cales son as bonificacións? Esta tarxeta dá dereito a unha bonificación zonal de 0,5 medio euro no prezo de cada viaxe, financia 80% Xunta, 20% Concello, e algo tamén moi importante, non se cobra na viaxe nos transbordos. Tanto, se alguén, por volver o exemplo, quere ir de Santiago a Ferrol e a Neda e ten que facer transbordo en Ferrol, ese transbordo de Ferrol a Neda non se cobra. Segunda cuestión, ademais, un desconto do 10% adicional a todos os que teñan esta tarxeta, sin importar que o Concello este adherido non á área do transporte. Por tanto, isto financia a Xunta de Galicia. Ademais, a gratuidade dos menores de 21 anos. Que xa disfrutan desta tarxeta en parte, pero ahora a extendemos a toda a comunidade autónoma. E, ademais, descontos a viaxeiros recorrentes. Este proxecto vale uns 15 millóns de euros. A Xunta de Galicia financia 12,3 e os concellos 2,6. O ano pasado financiamos 17,5 millóns de viaxes antes da tarxeta. En canto a finales de ano teñamos a tarxeta desplegada e os descontos teñen vixencia en todo o territorio da comunidade e en todas as rutas, estamos convencidos que a partir de aí nace unha nova época do transporte público, tanto de ferrocarril como de estrada. E estamos convencidos que esa tarxeta é unha aposta pola equidade, sobre todo dos mozos das aldeas e tamén do conxunto das persoas que utilizan o transporte público e que van abandonando o transporte privado ou que non teñen transporte privado porque non teñen capacidade económica para trasladarse en transporte privado. Bueno, vamos de paso ao Consello de Medio Rural. Hoxe damos luz verde a nosa procura de diversificación dos montes galegos ata o ano 2040. Diversificar, protexer, potenciar, máis frondosas, máis coníferas, e límite para a plantación de eucaliptos. Non podemos seguir crecendo con superficie nova na plantación de eucaliptos. Damos unha moratoria temporal para esta plantación. Non se trata de prohibir os eucaliptos que xa están plantados de forma legal. Se trata de prohibir que se sigan plantando eucaliptos nos lugares onde non hai eucaliptos. Por suposto que as plantacións de eucaliptos ilegais non se legalizan con esta decisión. O que é ilegal, ilegal sigue. Pero o que queremos é trasladarlle aos propietarios dos montes con eucalipto con plantacións legais que poden seguir traballando con normalidade. Os propietarios de montes ou de terras agrarias que non están plantadas, o
O que lle pedimos é que non planten eucaliptos porque esa madeira cada vez valderá menos e ademais non o podemos permitir dende o punto de vista de ecosistema. Lle propoñemos que planten pino ou frondosas. Hai empeza xa a haber un enorme déficit de pino e, por tanto, a madeira de pino vai unha madeira rentable. A tal efecto, vamos a financiar efectivamente a plantación de pino na comunidade autónoma, vamos a financiar a plantación de autóctonas, imos financiar, por tanto, pois solamente en pino 20.000 hectáreas na plantación desta madeira e outras 20.000 hectáreas en frondosas. Tamén sacamos unha orden de modelos silvícolas que vamos a aplicar mañá no DOGA, ampliamos os modelos silvícolas e dedicamos 13 millóns de euros xa neste ano 21 para empezar con esta nova política forestal. Estou convencido que necesitamos tomar estas decisións. Estou convencido que se explicamos estas decisións non ten por que haber problemas nin por que haber discusións, como estamos convencidos de que isto é bo, en primeiro lugar para Galicia no conxunto, pero tamén para os propietarios dos bosques e dos montes faremos algo que mereza a pena. Por tanto, lles deixo co conselleiro que ten explicación polo miúdo deste asunto. Moitas grazas. Moitas gracias, presidente. Moi bons días. Ben, en primeiro lugar, e falando, por suposto, do monte, temos que sinalar que a madeira en Galicia é un recurso natural renovable que se ven de posicionar como unha peza fundamental das novas políticas que temos que desenvolver en materia de neutralidade carbónica e mitigación do cambio climático. E hai que resaltar tamén que a nosa aposta, a aposta da Xunta de Galicia polo sector forestal é plena. E proba disto son as medidas que viñemos adoptando nos últimos tempos. Temos que sinalar que o sector forestal actúa como un exemplo de plan de pensións para moitos galegos e así o apoian os datos fundamentados na súa rendibilidade. Hai especies como o piñeiro e o eucalipto que son especies xeradoras de riqueza e emprego. Pero para todo o mundo hai máis de 80.000 propietarios forestais que teñen ingresos anuais pola corta de madeira en Galicia. Isto tradúcese en que alrededor do 12% das familias galegas perciben ingresos por este concepto. Estamos a falar cada ano de 300 millóns de euros de ingresos. E estamos a falar dun sector forestal que non é unha sola empresa. Son 600 empresas de viveiros e silvicultura e 1.500 empresas de aproveitamento e transformación da madeira. Compre lembrar neste senso que somos a mitade das curtas de madeira de toda España. E algún dato de fai pouco que nos indica que estamos traballando na liña de madeira de calidade. E digo yo no sentido de que o 60% da superficie que se incorporou no 2020 ao sistema de certificación forestal PEF en toda España era galega. E dos silvicultores do conxunto do Estado, o 87% eran tamén galegos. Estamos indo claramente a esa orientación de máis madeira certificada, de máis madeira, en definitiva, de calidade. Como dixo o presidente, hoxe avaliamos as accións do Goberno galego na procura da diversificación dos nosos montes, cara ao Monte Galego 2040. Tamén o decía el, que aquí hai que falar de décadas porque, efectivamente, é un recurso que tarda o seu tempo en producir e as decisións hai nas que planificar con tempo. De aí a necesidade de facer este plan forestal. Neste ámbito apostamos por garantir un monte sustentable, tanto desde o punto de vista ambiental como desde o punto de vista económico e social. Para nós, o monte galego é unha fonte diversa e multifuncional de diferentes aproveitamentos, tanto os madeireiros, por suposto, pero tamén os pastos, as castañas, os cogomelos, os froitos ou tamén os usos lúdicos e sociais destas superficies para o conxunto da sociedade. Tamén somos coñecedores da dimensión que colleu a silvicultura e a forestación na nosa comunidade. De xeito especial, as plantacións de eucalipto. A magnitude do sector forestal, ademais de fortalezas obvias, tamén presenta, pese aos esforzos que se están a facer, certas debilidades, entre as que se atopa a perda de valor engadido de algúns dos seus produtos baseados na madeira, por non terse pechado
os ciclos de transformación dentro da nosa comunidade. En este camiño van as accións que hoxe avaliamos para diversificar o noso monte. De feito, se partimos da diagnose do monte e do sector forestal que fixo o grupo de traballo do Consello Forestal creado para esta revisión do Plan Forestal, se di aí que a superficie de eucaliptal non debería seguir aumentando, que se deberían establecer criterios técnicos e normas para regular a súa ocupación, que se podería incluso incrementar a súa produción mellorando a súa silvicultura e, polo tanto, tendo maior produtividade aínda coa mesma ou menor superficie. E, en todo caso, que deberían establecerse medidas para a reducción desta superficie chegando ata 20.000 hectáreas nos próximos 20 anos, digo, de reducción. Todas estas reflexións están reflectidas tamén, recollidas, no contido do Plan Forestal 2021-2040, que se titula Cara á Neutralidade Carbónica e que ten como unha das súas directrices manter ou reducir a superficie dedicada ao eucalipto en Galicia. Neste ámbito concreto, todos somos coñecedores da reticencia ou crítica con maior ou menor fundamento que a sociedade ten en xeral cara ao monocultivo de calquera tipo de especie arbórea, neste caso concreto do eucalipto. E é por iso que consideramos que é preciso regular temporalmente esta especie. Por iso, e tal como dixo o presidente, propoñemos a implantación dunha suspensión temporal ás novas plantacións de eucalipto, aquelas que se fan en superficies nas que non había eucalipto no momento da suspensión. Con esta regulación, como digo, se van a prohibir as novas plantacións de eucalipto e se van a permitir as replantacións con eucaliptos nos terreos de toda a comunidade autónoma nas que xa sabía e que no momento de entrar en vigor da norma que regula a súa suspensión temporal cumprisen a legalidade e siguen a cumprir no marco legal vixente. Polo tanto, non hai, como dixo tamén o presidente, ningunha legalización de plantacións ilegais, senón que se respetará, por suposto, o dereito de aqueles propietarios que tiñan esas plantacións para que poidan seguir facendo a replantación. Unha moratoria, unha suspensión temporal, compre clarexar que non é unha cuestión nova en España, xa que unha regulación deste xeito se está aplicando en Asturias e tamén hai unha moratoria en Portugal. E o carácter temporal desta moratoria hai que contextualizala, como digo, na revisión do Plan Forestal de Galicia. Porque para asentar os alicerces deste plan, a Xunta está a desenvolver o inventario forestal continuo, como saben, en colaboración coas universidades galegas. Quero dicirlles que somos a única comunidade autónoma que está apostando por este inventario forestal propio e, ademais, de xeito continuo, polo dinamismo que ten o noso sector forestal. Requerimos ter información continuada de como está o noso monte. Isto é o que xustifica o feito de regular as novas plantacións ata dispor da información que nos suministre o inventario. Esta regulación das novas plantacións, que xa lles digo que é demandada recorrentemente, tamén o dicía o presidente, pola cidadanía, polo sector tamén agrícola e gandeiro, polos grupos políticos e tamén polos colectivos ecoloxistas e medioambientalistas, ten como obxecto seguir, en primeiro lugar, a consolidar un monte multifuncional, diverso, con biodiversidade forestal e ordenado nas súas producións e servizos, que impulse os servizos ecosistémicos tal e como rexen as políticas forestais do Estado, da Unión Europea e as internacionais. O plan forestal está aliñado con todas as estrategias, fundamentalmente coa estrategia forestal europea. A mellora da xestión e da produtividade das masas que xa existen de eucalipto, asegurando en todo momento, e isto é moi importante, a demanda de madeira do sector forestal galego. Dar tamén resposta a unha preocupación social e a un desequilibrio na distribución das especies forestais que temos no noso monte. Aplicar un programa de transformación de eucaliptais degradados, gañando produtividade ou fomentando a súa sustitución por outras formacións arboradas, ben sexan frondosas ou piñeiro. Anticiparnos aos lumes, reforzar o control administrativo das restriccións legais vixentes e, en especial, o aproveitamento do eucalipto nas marxes das canles fluviais. Contribuir ou continuar co cumprimento das recomendacións do dictamen parlamentario. Saben vostedes que houve unha comisión de estudio no ano 2018 sobre os incendios forestais do 2017 e este plan forestal recolle boa parte das recomendacións do dictamen e unha das recomendacións era manter ou reducir a superficie de eucalipto. Anticiparnos a posibilidade de aparición dunha praga ou unha enfermedade forestal que pode afectar aos eucaliptales, aos eucaliptos, como consecuencia do cambio climático. Aquí existe unha preocupación técnica totalmente xustificada. En ese cometido, como se comentou anteriormente, estamos a traballar para sentar os piares da revisión
do Plan Forestal de Galicia, no que se planifica un equilibrio dos diferentes usos do territorio forestal. No caso concreto do eucalipto, o propio Plan Forestal marca programas de actuación e iniciativas que contribúan a unha reducción da superficie con presenza de eucalipto do 5% ata o ano 2040. É dicir, 20.000 hectáreas que teremos que aproveitar para que se convertan en masas de outras especies. E aí vamos a traballar priorizando a mellora da xestión e a produtividade das masas de eucaliptos xa existentes. Reforzaremos, como dixen xa, o control das novas plantacións cun programa de transformación de eucaliptais degradados, pero tamén traballaremos na potenciación da silvicultura do eucalipto e buscaremos reducir a combustibilidade das masas mediante a xestión activa. Melloraremos, en definitiva, a produtividade naquela superficie na que se circunscriban as masas de eucaliptos, buscando que, incluso cunha menor superficie de eucalipto, a produtividade das masas sexa maior como consecuencia destas medidas que estou relatando. En definitiva, poremos en marcha esta regulación, insisto, e quero deixalo ben claro, só para as novas plantacións de eucaliptos en zonas que non estaban plantadas. Co fin de que Galicia sexa, no presente e no futuro, e ante as ameazas naturais e o cambio climático, máis resiliente, máis ordenada e máis diversa. Esta medida farémola en vindeiras datas como complemento ao desenvolvemento do Plan Forestal 2021-2040, no ámbito de que ten que ser unha medida con rango de lei e farase a través dunha disposición que introduciremos na tramitación parlamentaria da Lei de Recuperación da Terra Agraria de Galicia. Hoxe podemos ver nos medios de comunicación que o sector acolle esta medida dicindo que é necesario buscar alternativas e por iso tamén lle queremos relatar cales son as alternativas nas que estamos traballando para loitar ou para conseguir acadar esa diversificación. En primeiro lugar, como dixo o presidente, vamos a levar adiante un plan de promoción, de posta en marcha ou de intensificación das plantacións de piñeiro, pero tamén un plan de frondosas e dentro dela unha estrategia específica para os soutos de castaños. No caso das frondosas autóctonas, especialmente das caducifolias, unha das principais liñas pasa por promover a súa rexeneración natural e mellorar a súa silvicultura, para cadar tamén a posibilidade dunha rendibilidade. Quero recordarlles que a protección das frondosas xa a temos recollida no decreto que regula o rexistro de masas de frondosas consolidadas, que mellorará o tratamento destas masas. Pero, ademais, pretendemos, ata o 2040, chegar a unha superficie de masas de frondosas autóctonas de 425.000 hectáreas. E tamén poremos en marcha un programa de recuperación de bosques de ribeira para achegar ata 20.000 hectáreas. No caso concreto do castiñeiro, e dada a súa relevancia, a relevancia que ten no conxunto do territorio galego, o Plan Forestal contempla un plan estratéxico para contribuir á conservación e posta en valor desta especie, con actuacións, en primeiro lugar, para a recuperación dos soutos tradicionais de castaños, que requerirán tamén da aprobación da Lei de Recuperación da Terra Agraria de Galicia para, a través de agrupacións de xestión conxunta, poder afrontar unha recuperación integral destes soutos. Preveemos 8.000 hectáreas, pero tamén con novas plantacións, a creación de novos soutos, tanto para a castaña como para a madeira, 8.000 hectáreas cada unha delas. En definitiva, 24.000 hectáreas adicados ao castaño. Tamén, hoxe, despachamos ou traballamos no Consello na creación, ou anunciamos, na creación dunha unidade dos soutos. Dentro da Consellería vai haber unha unidade especificamente dedicada a traballar no ámbito dos soutos e da castaña. E lles quero decir que vai a traballar coordinadamente cos concellos do territorio nos que hai moita presencia dos soutos e tamén cos grupos de desenvolvemento rural. E imos facer, como dixemos, un gran esforzo na recuperación do piñeiro, xa que cos datos actuais, e a espera do inventario, constatamos unha pérdida de superficie de piñeirais en Galicia francamente preocupante. Farémolo con investimento, con medidas de fomento e con liñas de accións transversais, baseadas na mellora xenética, moi importante, do material forestal de reproducción, co fin de que as plantacións de piñeiro acadan unha rendibilidade económica semellante ao do eucalipto. E fomentarémolo a través de maiores liñas de axuda a repoboacións e reforestacións de piñeiros, repito, de alta calidade xenética, incrementado mediante esta vía a superficie que ocupan estas especies en 20.000 hectáreas no prazo de 20 anos. Pero tamén con actuacións silvícolas nun total de 50.000 hectáreas de masas de coníferas de Ecoano 2040, co obxecto de incrementar tamén aquí a porcentaxe de madeira de alta calidade.
Referíndome a outra das cuestións que falou o presidente e que ten moita importancia e que reflicte de novo esta vontade de diversificación do noso monte, hoxe mismo aprobamos no Consello da Xunta a orden de modelos silvícolas que estará publicado no DOGA de mañán. É importante reseñar que os modelos silvícolas son os mecanismos cara aos que podemos acadar unha boa silvicultura no noso monte, un monte ordenado. E pasamos de 22 modelos silvícolas que tiñamos ata agora a 38 formas diferentes de xestionar os nosos montes. Ampliamos, polo tanto, eses modelos silvícolas para que poidan adherirse os propietarios para realizar os seus aproveitamentos. E fíxense, con ela, esta diversificación se plasma no sentido de que vamos a valorizar non só os produtos forestais, a madeira, a resina, as cortizas, senón que tamén as castañas, os cogumelos ou o aproveitamento pastoril. O obxectivo, en definitiva, é abrir o abano deste tipo de instrumentos para fomentar unha aplicación práctica desas políticas que conleva o plan de descarbonización, neutralidade climática e bioeconomía, como os principios da xestión activa, adaptativa, ademais, participada ou próxima á naturaleza. Pero máis feitos. Tamén aprobamos, como dixo o presidente hoxe no Consello, unha medida importante de cuantía económica, que tamén se vai a publicar no DOGA de mañán e que son os 13 millóns de euros en subvencións para accións silvícolas nun total ao redor das 7.000 hectáreas de montes galegos. Vamos aquí a traballar para a realización de podas en masas de coníferas e tratamentos silvícolas en masas de frondosas caducifolias, sobreiras e aciñeiras. Ademais, quero resaltar tamén que este traballo se ven facendo durante estes meses, temos outras convocatorias abertas das axudas para a creación de arredor de 4.000 hectáreas de superficies forestais con especies de coníferas e frondosas, pero que tamén buscan transformar brotes de eucaliptais en masas de coníferas ou frondosas, e esta axuda son 8 millóns de euros. Ou as axudas pola silvicultura para a prevención de incendios por valor de 4 millóns de euros, que o que buscan aí é protexer os nosos montes mediante o control do combustible forestal. Outra axuda importante que foi fai 2 semanas ao Consello son as axudas para impulsar a boa gobernanza nas comunidades de montes veciñais en Mancomún, cun importe de 1,5 millón de euros. Lembrole que temos máis de 600.000 hectáreas en prácticamente 3.000 comunidades e queremos impulsar a profesionalización da súa xestión. Ou, por último, a recente concesión de 4,5 millóns de euros a un total de casi 700 beneficiarios para elaborar instrumentos de ordenación forestal en casi que 200.000 hectáreas. Instrumentos de ordenación forestal fundamentais para logo poder ter esa madeira certificada ou esa madeira de tanta calidade que demanda o mercado. Sen dúbida, todas estas medidas van na liña da procura dunha Galicia verde e resiliente que manteña un monte productivo e biodiverso a fin de garantir a sustentabilidade da súa xestión forestal e crear unhas bases sólidas onde desenvolver este plan forestal 2021-2040. Nada máis e moitas grazas. Si hai algunha pregunta para o conselleiro. Ninguna. Pois se non hai ninguna sobre ese tema, cambiamos e pasamos ao resto de preguntas. Ben, ¿alguna pregunta? Buenas tardes, presidente. Quería preguntarle, en primer lugar, sobre las concentraciones del 8M. ¿Qué le parecen las concentraciones de 500 personas que quiere autorizar el delegado del Gobierno en Madrid? ¿Cree que se debería modificar ese permiso? La segunda, sobre el plan de hostelería segura que anunció hace unos días, si se ha concretado algo de ese registro que se planteaba para entrar en los locales, cómo se efectuaría y si va a ser obligatorio. Y sobre la Ley de Salud gallega, aprobada en el Parlamento esta semana, ¿cómo se pueden hacer efectivas ahora esas sanciones que estipula la ley y si le gustaría que la vacuna fuese obligatoria? Gracias. Muy bien. Vamos a ver. Es evidente que España todavía tiene un riesgo no menor en relación a la pandemia. Está constatado que el número de virus que afectan
a cepas británicas u otras cada día es de mayor relevancia y mayor cuantía, y por tanto cualquier llamada a la prudencia siempre es escasa. No estamos en una situación normal, padecemos una pandemia y estamos en un estado de alarma con toque de queda. Esta es la situación de nuestro país. Por tanto, en un estado de alarma con toque de queda y durante una pandemia, cualquier llamada a la precaución y a la prudencia es absolutamente imprescindible. Es evidente que el Gobierno, el 8 de marzo del año 2020, actuó como mínimo de una forma negligente. Y yo espero que este 8 de marzo del año 21 las negligencias formen parte del pasado. Lo importante en cualquier tipo de manifestación o en cualquier tipo de concentración es que se cumplan los criterios sanitarios de salud pública que están vigentes en cada comunidad autónoma. Y también lo deseable es que el Gobierno no sea, digamos, el actor principal que active manifestaciones y concentraciones, porque efectivamente en una pandemia, en un estado de alarma y con toque de queda, no parece muy razonable que los gobiernos promovamos manifestaciones y concentraciones. En todo caso, si se dan, yo lo que pediría es prudencia extrema y que el Gobierno ejerza sus funciones y sus criterios. Hemos visto muy recientemente en Galicia una manifestación autorizada por el Gobierno de negacionistas en los que ni siquiera llevaban la mascarilla puesta. Y esa manifestación fue autorizada por el Gobierno de España a producirse en Galicia. Y me da la sensación que personas que venían de esa manifestación no residen en Galicia, siendo Galicia un territorio cerrado desde el punto de vista de viajeros. Por tanto, insisto, con todos estos antecedentes, en un estado de alarma, con toque de queda, en una pandemia, le pido al Gobierno que ejerza sus competencias y que no sea un activista desde el punto de vista de manifestaciones que siempre tienen un riesgo para las personas que se manifiestan y para las personas que tienen contacto posteriormente con los manifestantes. No obstante, en el ámbito del cumplimiento de las normas de salud pública, aquellas que se puedan hacer, le vuelvo a pedir al Gobierno que tome nota y que no facilite concentraciones o manifestaciones de personas que incumplen las normas básicas de salud pública durante el tiempo en el que duren esas concentraciones. Vamos a ver, en relación con los temas de turismo, yo prefiero, si no le importa, que el consejero y el vicepresidente concrete el contenido y alcance de la reunión que ha tenido ayer. Hoy me consta, porque se ausentó del Consejo, sigue concretando con la FEGAN este tipo de actuaciones. Nos gustaría códigos QR en todos los establecimientos de la hostelería gallegos. La respuesta es que sí. Todos los establecimientos de hostelería gallegos están tecnológicamente preparados para implantar el código QR como una obligación para los establecimientos. La respuesta es que no. Pero en todo caso, lo que sí está claro es que aquellos que puedan implantarlo, pues acreditan una mayor seguridad y, por lo tanto, una mayor confortabilidad de salud pública para las personas y para sus clientes. Y en cuanto a la ley de pandemia, yo creo honradamente que hemos intentado hasta la saciedad que España tuviese una ley sanitaria para gestionar un problema sanitario. Le hemos planteado al Gobierno una ampliación de la Ley Orgánica de Salud Pública de 1986. Incluso le hemos trasladado al Gobierno una propuesta redactada de los servicios jurídicos de la Xunta de Galicia para que esta ley fuese una ley nacional, que tuviésemos una ley orgánica para actuar con seguridad, para dar seguridad jurídica, para que los jueces puedan dictar sentencias con una base jurídica suficiente, para no tener doctrina o sentencias distintas en tribunales superiores de justicia sobre la misma causa. Vea usted la decisión del Tribunal Superior de Justicia de Euskadi y el Tribunal Superior de Justicia de Galicia en prácticamente la misma semana contradictorias. Por tanto, en base a todo esto y dado que no hemos conseguido que el Gobierno dé seguridad jurídica para gestionar a las autoridades delegadas, que somos las comunidades autónomas, Galicia, en el ejercicio de sus responsabilidades, pues ha considerado
oportuno tener una ley para gestionar la pandemia. ¿Qué busca la ley? Seguridad jurídica y máximas garantías para operar. Busca la ley seguridad jurídica para las decisiones que tenemos que tomar y para que los jueces, en el caso de recursos, puedan dictar sentencias en base a leyes en vigor. Por ejemplo, nos parece razonable que podamos pedirle a un ciudadano que está diagnosticado de coronavirus que tiene que cumplir la cuarentena. Y parece razonable que pueda haber una sanción en el caso de incumplimiento de la cuarentena. Es absolutamente razonable que un ciudadano que no utiliza mascarilla en la calle tenga una sanción en base a una legislación específica y con una cuantía concreta. Y es absolutamente razonable, en nuestra opinión, pues, en una enfermedad infectocontagiosa, la necesidad de pedirle a un ciudadano que se haga una prueba cuando su sintomatología acredita que puede estar en plena enfermedad o incubando un virus que se puede contagiar de forma indiscriminada a cualquier ciudadano o a cualquier vecino. Y todo esto es lo que intenta concretar la ley. He leído por ahí que si la ley obliga a la vacunación, no es verdad. Los que conocen la ley, y el Parlamento gallego la ha aprobado, cualquier diputado de la Cámara sabe perfectamente que esta ley por sí sola no obliga a la vacunación. Lo que hace es una previsión legal para que en el caso de que por las autoridades competentes se decida que una vacuna es obligatoria, en ese caso y en ese contexto, la ley da autoridad a la salud pública gallega para exigir el cumplimiento de esa obligación de vacunación en el caso de que exista a través de la ley que proceda y de las autoridades competentes. Si usted me pregunta mi opinión sobre si es adecuado o no abrir un debate sobre la vacunación obligatoria en el caso de enfermedades contagiosas o muy contagiosas, mi opinión es que ese debate deberemos de abrirlo. Hay varios países de la Unión Europea en el que la vacuna es obligatoria. Por tanto, estamos hablando no solamente de preservar la salud de una persona que ejerce sus derechos fundamentales en el ámbito de su libertad individual, sino de preservar la salud de otras personas que están siendo afectadas por la decisión de un tercero. Ahora bien, la ley gallega no obliga a una vacunación porque creemos que no tenemos competencias para poder hacerlo, pero sí prevé que en el caso de que el órgano competente lo dicte, basado en autoridades sanitarias y en expertos, en ese caso, en Galicia, con esa ley, podemos obligar a esa vacunación y concretamos la tipificación de conductas que dé lugar al incumplimiento de la misma. Abrir un debate sobre la vacunación obligatoria, en mi opinión, es muy procedente. ¿Qué ocurre en ese debate? Pues mire, en España es uno de los países, lo hemos visto, donde la vacunación voluntaria tiene más éxito. Eso acredita mucho de la salud, de la educación en materia de salud que tiene nuestra población. Pero no sabemos qué puede pasar en el futuro, ni sabemos a cuántos virus tenemos que hacer frente en el futuro, ni sabemos la intensidad de los mismos. Y que tengamos una ley para aplicar en caso de que ocurran este tipo de cuestiones, me parece que es la obligación de cualquier legislador responsable, ¿no? Por tanto, es en base a ello por lo que hemos considerado oportuno que Galicia tenga una ley para gestionar esta pandemia que no acabó y cualquier pandemia que pueda volver en el futuro. Presidente, quería preguntarlle se ve compatible chegar a acordos co BNG no que resta de legislatura tendo en conta valoracións como as que fixo onte da súa voceira, Ana Pontón. Mire, o que está ocurrindo co nacionalismo galego últimamente é preocupante. E é preocupante, o digo, non só como militante de un partido político, senón como presidente do goberno dos galegos, os que intento representar en todos os foros. O BNG non perde ocasión en facerse unha foto con un partido independentista de un extracto violento como Bildu. Non perde ocasión de facer fotos cun partido
antisistema como a CUP, nin tampouco cun partido independentista como Esquerra Republicana de Cataluña. E comprenderá que isto, en 40 anos de autonomía, non era moi común. O BNG é certo que filtreou con algunhas organizacións vascas independentistas que tiñan relación con actos violentos, pero chegou un momento, ideolóxicamente, no que pechou ese tipo de relacións e empezou a relacionarse con outros partidos nacionalistas, pero que nada tiñan que ver nin coa violencia, nin co independentismo máis montaraz. Recordarán as coalicións co PNV e con Convergencia e Unión. De aquel BNG xa parece ser non queda nada. E agora volvemos ao peor momento do nacionalismo galego, ha convertido xa lamentablemente nun partido polas fotos que serían de menor importancia, pero polos manifestos que asinan de un partido independentista. Por tanto, eu creo que aspirar a copiar os partidos máis radicais de España, aspirar a copiar os partidos que viven de desprestixiar e socavar a democracia de España, e aspirar a copiar os partidos que defenden a división, a independencia, o rupturismo, o soberanismo, pois non creo que eso sexa moi axeitado. Se o BNG quere falar de Galicia, a miña obligación non solamente é escoitar, senón atender. Agora ben, se o que pretende é defender os intereses de Galicia cun modelo de un partido soberanista, rupturista e independentista, comprenderá que eu entendo que a miña obriga é denunciar ese tipo de propostas para defender Galicia. Galicia non se defende copiando o modelo rupturista e independentista do independentismo vasco e catalán. Esa é a miña opinión. En todo caso, mire, estamos nunha comisión de reactivación. Oxalá podamos chegar a un acordo no ámbito da comisión de reactivación co Partido Socialista e co Bloque Nacionalista Galego. Oxalá. Pero dá má sensación que unha cousa son os xestos e outra cousa son os contidos. E entre os xestos do BNG e os contidos do BNG hai dous partidos distintos. O xesto da moderación e o contido do rupturismo é incompatible na política actual. Espero e desexo que cambien. Non me gustaría máis que sentarme cun partido nacionalista que acepta as reglas de xogo, que cree na democracia e que, dende logo, non propón como recetario a independencia de Galicia nin os socios cos que se pasea, non só nos mítines, senón nas papeletas electorais, que eso sí que ten unha enorme trascendencia. Se non temos máis aquí, pasamos a preguntas telemáticas, que temos bastantes. Daniel Domínguez, de Faro de Vigo. Hola. Eu quería preguntarlle tamén pola Lei de Saúde e polas declaracións de onte da ministra de Sanidade, nas que, bueno, dicía que a normativa podía incumplir ou limitar os dereitos fundamentais da cidadanía e que van a estudiar a posible constitucionalidade do texto. Eu quería preguntarlle que lle parecen as declaracións e tamén se ten un recurso ao Tribunal Constitucional que paralizaría a lei. Gracias. Mire, nós, volvo a reiterar, fixemos unha lei pensada, un proxecto que remitimos ao Goberno Central. Se o Goberno Central vira que o noso proxecto era un proxecto que extralimitaba as competencias, o mínimo que debería de facelo é advertilo antes de aprobalo. Por tanto, remitimos a proposta ao Goberno de España e non foi nin siquiera contestada. Me parece que sería unha actuación impropia que cando un goberno central coñece a proposta dunha comunidade autónoma para lexislar e non advirte, que posteriormente intente que non entre en vigor a legislación previamente coñecida. Eso como primeira reflexión. Como segunda reflexión, si se lee a lei de forma minuciosa e correcta, entendemos que a lei, por suposto, que garantiza os dereitos e liberdades fundamentais,
porque en algúns supostos a lei remite a autorización xudicial para tomar determinadas decisións. En aquelas que afectan a dereitos e liberdades, a lei dice que non se poden adoptar esas decisións sin refrendo ou autorización dos xuíces. Por conseguinte, non sei se merecemos ser castigados por intentar protexer a saúde dos galegos. Me pareciera moi sorprendente que un presidente autonómico, nun estado de alarma, sin instrumentos legais, que intente blindar a saúde pública da súa comunidade autónoma, dar seguridade xurídica ás autoridades sanitarias e tamén refrendar e garantizar as conductas para os ciudadanos de Galicia, fora reprendido por elo. Me parece que se hai unha lei que deberíamos en ningún caso someter ao Tribunal Constitucional é unha lei para xestionar unha pandemia nun estado de alarma. O digo honradamente porque creo que non o merecemos. Non o merecemos. Se houbera unha lei en España a nivel nacional, podo entender que se un presidente se extralimita dese contexto, pois que pode ser advertido. Agora ben, se non hai, e o único que pedimos é seguridade xurídica, ter a potestade que unha persona que ten síntomas poda facer unha proba para non contaxiar, ter a potestade de que unha persona que está diagnosticada cumpla a cuarentena, porque é unha prescripción fundamental para salvaguardar a saúde pública dos demais. E cando haxa cousas que non podamos facer, pedirlle autorización aos xulgados, comprenderá que isto é moi sorprendente. Se nos obriga a dictar medidas restrictivas. E os presidentes autonómicos temos que tomar medidas na hostelería. E temos incluso posibilidades de movernos nun toque de queda. Temos que tomar medidas como, por exemplo, o peche dos centros comerciais, sin refrendo legal, e sometidos ao dictame de unha sentencia de cada Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. ¿Usted cree que isto é seguridade xurídica? Non parece razonable. Por tanto, eu espero que non se nos castigue, insisto, por velar pola seguridade e pola saúde pública en Galicia, sendo autoridade delegada competente e ante a ausencia por incomparecencia do Goberno Central. Seguinte, Alberto, de Nos Diario. Sí, boa tarde. Quería preguntar sobre a empresa Sociedade Público-Privada que hoxe aprobaron constituir no Consello para impulsar e acompañar o desenvolvemento dos proxectos tractores. Informábase de que 40% sería de participación da Xunta e 60% de participación privada, e a miña pregunta é se xa nace con entidades no seu SEO, de que empresas se trataría entón, ou se vai haber unha convocatoria pública para que nese 60% poidan entrar empresas. Por outra banda, un dos objetivos desta sociedade sería a captación de fondos para desenvolver os proxectos tractores. Trataríase de fondos europeos ou a maiores tamén de outro tipo de fondos que non proveñan da Unión Europea. Grazas. Ben, en relación con esa sociedade de impulso, xa foi contrastada e anunciada en anteriores consellos da Xunta de Galicia. Hoxe, o único que se concreta é que a Xunta de Galicia participará, xa o dixemos, en unha sociedade pública-privada de maioría de capital privado, o anunciamos desde fai tempo, e o único que decimos hoxe é que a Xunta suscribirá o 40% das accións, cumplindo o que xa vimos anunciando desde fai tempo. A segunda consideración, a sociedade vehicular ou sociedade de impulso é unha recomendación do Comité de Expertos, no que participan, como vostede sabe, catedráticos, representantes da sociedade civil, de entidades societarias galegas importantes, e nos 6 documentos que presentaron ao Goberno da Xunta de Galicia, pois xa ven aí a recomendación de crear unha sociedade con presencia moi potente do sector público, Xunta de Galicia, pero crear unha sociedade, dado que o que vai investir, o que vai a constituir as empresas, os que van a investir en Galicia son, evidentemente, empresas mercantiles. Por tanto, digamos que recollemos a proposta nos documentos do Comité de Expertos.
E, en tercer lugar, polo que se me dice, na vicepresidencia segunda se leva semanas falando con entidades financeiras. Si queren entrar no capital social, que sociedades queren entrar, etc. E tamén se leva contactado con empresas que amosaron o seu interés inicial por coñecer, outra cosa é desembolsar capital, pero por coñecer a estructura. Considerando que no Comité de Expertos está a Sociedade de Empresa Familiar de Galicia, que supón aproximadamente máis do 90% do Produto Interior Bruto. Está tamén a presidenta do Círculo de Empresarios de Galicia, que de alguna forma engloba todas as empresas socias do Círculo de Empresarios de Galicia, considerando que isto foi explicado a CEG, explicado, salvo que me trabuque, tamén no ámbito sindical, dado que os informes do Comité de Expertos son informes públicos, pois entendo que hai suficiente transparencia e suficiente claridade. Entendo, ademais, que no caso de que unha vez que se constituya a sociedade haxa empresas que queran participar, supoño eu que non estará pechada ao capital desa sociedade para outras empresas. O que queda claro é que esta sociedade é unha sociedade de impulso. Non é unha sociedade para tomar participación nos proxectos, senón unha sociedade para impulsar os proxectos, pero xa as empresas, no caso de que queran participar, ten que participar con proxectos concretos de empresas investidoras. Esta non, isto é un paraguas de impulso que queremos que evoque estén as entidades financeiras e tamén empresas privadas. Daniel Salgado, del diario.es. Sí. Si, escoito. Sí, hola, bo día. Bo día. A semana pasada dixo que Saúde Pública estudaba que facer coa vacina. Os menores de 80 anos que convivían con maiores de 80 anos ou que eran os seus coidadores. Quería saber se avanzara no tema. E logo, outra pregunta é se considera que hai un problema de liderado no PP con Pablo Casado á fronte. Moitas gracias. Vamos a ver, o programa de vacinación é un programa que intentamos consensuar na ponencia de vacinas no Consello Interterritorial, na comisión de vacinas no Consello Interterritorial e no pleno do Consello Interterritorial. Por tanto, pasa tres canles, tres órganos, e aí se concreta o contido de alcance da población diana a vacinar. Non teño máis información da que lle dou neste momento. Por tanto, neste momento se considera prioritario xunto cos maiores de 80 os profesores, dado que estes docentes están en contacto con decenas de alumnos cada mañá. E isto é a prioridade que temos neste momento. Iremos ampliando as prioridades, estamos finalizando xa a segunda dose no ámbito sanitario, estamos tamén vacinando a persoas que teñen o exercicio libre da medicina, o personal que está neste ámbito, por tanto non teño ninguna información adicional ao respecto. E en relación con outra pregunta sobre o líder do meu partido, creo que non hai ninguna discusión ao respecto, polo menos que eu coñeza. E, por tanto, non hai ninguna novedade ao respecto. O presidente do partido é o presidente do partido e o presidente do partido lle corresponde liderar o partido que preside. Moi ben. Ainda quedan. Temos unha última por videoconferencia, algo máis que nos trasladan por mensaxe. A de videoconferencia sería Xurxo Salgado, de Galicia Confidencial. Parece que non ten problemas. Traslado a primeira que nos facían por mensaxe, alerta digital, que se refire tamén á lei de saúde. Un momentiño. Bueno, non a teño aquí, pero veña a falar de outras leis que xa están en vigor, como de determinados tipos de leis. Pregúntase por que se lle deu en chamar entonces, ou por que crea que obedece que hai a xente que lle chame Lei Auschwitz a actual Lei de Saúde de Galicia. Bueno, comprenderá que no ámbito da política un xa está preparado e acostumbrado a que lle chamen calquera cousa. Si unha lei que protexe a saúde
se chama desa forma é opción 1, porque non se leu a lei, opción 2, porque hai intencionalidade e mala fe para destruir un mecanismo que o que pretende é garantir a saúde dos cidadáns. Pero, dado que os cidadáns, que cada un ten a súa opinión, pois o que hai que facer é escoitar e despois un goberno tomar decisións. E o que debe de hacer un goberno é gobernar. E o que non pode facer un goberno é delegar a responsabilidade de gobernar. E, sobre todo, se estamos nun momento de extraordinaria dificultad nunha pandemia, comprenderá que o primeiro é a saúde e o menos importante son os descalificativos para aquelas persoas que o que tratan é de preservar a saúde dos demais. Parece que temos a Xurso agora, a ver se é posible. Ahora. Bos días. Quería preguntar en relación a unha protesta que hubo onte en 20 concellos galegos do sector da hostelería. O sector da hostelería denunciaba que as axudas non están chegando e pide un plan de rescate objetivo e final. Quería preguntar se non cree que está funcionando o plan de rescate feito pola Xunta. É o único que está funcionando, porque se repartiron os primeiros 80 millóns de euros, están na caixa dos autónomos, das microempresas e do sector da hostelería, e agora se van a repartir outros 75 millóns de euros e hai 27.000 solicitudes ás 8 da mañá de hoxe, antes da primeira semana de apertura do prazo. É dicir, agora probablemente as 14 horas 50 minutos superarán as 27.000 solicitudes. O certo é que tamén hai algunha diputación, inicialmente Coruña e Ourense, parece ser que hai outras diputacións que tamén van a poñer algo, e hai varios concellos, moitas veces poñen menos os que menos teñen, poñen máis os que menos teñen, o certo verdad é que hai concellos que non poñen nada, ou hai concellos que siguen cobrando os impostos ao sector da hostelería. Pero creo que o máis importante é que onte o Goberno Central por primeira vez falou de axudas a este sector e as cifra en 11.000 millóns de euros. Insisto, non coñecemos nin o tipo de axuda, nin a cuantía, nin o criterio, pero é o primeiro anuncio. É un anuncio que chega tarde, a resposta é que sí. A Galicia vai co segundo plan e España, o Goberno Central non empezou co primeiro, pero que, aínda que chega tarde, é mellor chegar tarde que non chegar nunca. Si todos sumamos, e todas as administracións públicas poñen unha porcentaxe importante de axudas, eu creo que seremos quen de axudar as persoas a aguantar os golpes que supoñe a pandemia. Dende logo, nos comparamos con calquera outra administración autonómica no plan de rescate á hostelería, aos autónomos e ás microempresas. Acabo de anunciar 20 millóns de euros adicionais para o sector do comercio. O plan do sector de ocio ten outro diñeiro adicional. O bono turístico de máis de 20 millóns de euros ten outro diñeiro adicional. O bono e a axuda ao sector da cultura hai outra partida adicional. Espero e desexo que esta semana que empezamos xa a subvencionar a máis de 500 empresas hosteleiras, microempresas, a maioría delas, para comprar os enseres necesarios para a instalación de terrazas, 500 solicitudes xa autorizadas e vamos a ampliar o crédito. Cando fagamos a conta de todo, se podrá comprobar quen estivo ao lado da hostelería dende o principio e quen, de momento, non está ou parece ser que chega, aínda non concreta como chega. En fin, o tema da hostelería, como en toda Europa, é un problema que afecta ao Goberno Central en primeiro lugar, e, en segundo lugar, os gobernos territoriais, xa sexan landers alemanes, comunidades autónomas españolas, ou municipios franceses ou municipios españoles. Sí, cadena ser dúas preguntas. Se ten vostede algunha aspiración de liderar o PP a nivel estatal e se ten algún tipo de disputa con Díaz Ayuso. A primeira pregunta non a entendín. Si ten algunha aspiración de liderar o PP a nivel estatal. Pero a pregunta é un clásico e a resposta tamén. E como a cadena SER sempre está moi ben informada, sabe perfectamente que esa pregunta e esa resposta son un clásico, e a resposta é que non.
E en relación coa outra cuestión, o que lle podo decir é que a presidenta da Comunidade de Madrid, por si acaso quedaba algunha dúbida, aclarou que as súas manifestacións non tiñan nada que ver comigo, pero tampouco creo que mereza a pena explicar isto ou desmentir isto. É dicir, estamos nun partido grande, nun partido o que prima a lealdade a dirección nacional do partido e que cada un ten a súa propia óptica e o seu propio posicionamento sin para nada menoscabar a lealdade á dirección do partido e moito menos o presidente nacional do partido. E las últimas de Onda Cero, tamén en política nacional, dice que hay medios que afirman que Casado ha preguntado estos días a Rajoy y Aznar por su relación con Bárcenas. Se pregunta si han tratado este asunto usted y Casado en la reunión que tuvieron la pasada semana. Y, por otra parte, cómo pueden informarse los ciudadanos en cada momento de lo que está permitido y lo que no en la desescalada. No sé, yo tuve una reunión muy reciente con el presidente Casado, aprovechando el viaje a Madrid para la reunión con la vicepresidenta cuarta del Gobierno y, como viene siendo habitual, siempre que hay alguna posibilidad de agenda, pues hay una reunión presencial, cosa que tuve como muchos medios de comunicación han reflejado. El contacto con el presidente Casado es frecuente, ya sea telefónico o ya sea en presencia física, y por tanto comprenderá que no hay ningún tipo de comentario en relación con las conversaciones que puedo mantener con el presidente Casado. En segundo lugar, no me consta para nada que el presidente Casado haga preguntas a expresidentes del Partido Popular en relación a ese asunto. A mí, desde luego, no me las ha hecho y no creo yo que tenga muchas dudas al respecto. ¿Y cómo nos podemos informar? Pues el Diario Oficial de Galicia concreta, dado que tiene fórmula de decreto y de orden, las decisiones que hemos adoptado, y en la página web de sergas.gal o sergas.es COVID aparece toda la información y la situación de cada ayuntamiento gallego, que va modificándose día a día, porque día a día vamos actualizando la información de incidencia a 7 y a 14 días. Y cada martes o lunes el Comité Clínico se reúne, toma decisiones que anunciamos en rueda de prensa y que implementamos en los días siguientes. Comprendo que no es fácil, lo comprendo, pero también créame que hemos pensado que Galicia se divide en tres situaciones de la pandemia: aquellos que sobrepasan la incidencia de 500, esos ayuntamientos están cerrados; aquellos que van entre 250 y 500, esos ayuntamientos están abiertos para movimientos entre ayuntamientos con el mismo índice de infección, y aquellos que bajan de 250, esos ayuntamientos están abiertos no solo a la hostelería de terrazas, sino a la hostelería hasta las 18 horas con el 30% de interiores, y también una movilidad entre ellos. El 94% de la población gallega puede moverse, algunas con ciertas limitaciones, y solamente el 1 y pico %, etcétera, de la población gallega no puede salir de su término municipal. Bueno, comprendo que no es fácil, insisto, pero gestionar una pandemia es lo más difícil en el ámbito de la salud pública, y gestionarla para hacerla compatible con la actividad familiar, con la actividad social y con la actividad laboral, docente y sanitaria, pues son más complejidades todavía. Bueno, muchísimas gracias.